Movilización masiva na Pobra contra Altri e a mina de Touro. 50.000 persoas, segundo os convocantes, 20.000 segundo a policía, percorreron as rúas da vila para denunciar o impacto ambiental que poden supoñer estes dous proxectos. A movilización sumáronse 600 embarcacións por mar. Que tal, saúdos? Nesta manifestación participaron moitas entidades sociais e ecoloxistas, así como representantes do BNG e do PSDG, encabezados polos seus líderes. Vémolo todo de contado, antes titulares. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública no Salnés convoca para este xoves unha concentración para denunciar o que consideran o desmantelamento da atención primaria. Din que no Centro de Saúde de San Roque faltan 3 médicos e que os Sergas non ten en previsión cubrir estas vacantes. Queren que a protesta sirva tamén de antesala da gran movilización en defensa da sanidade que se vai celebrar o día 6 de abril en Santiago. A tensión volveu marcar o pleno ordinario de Pontevedra, hoxe tamén cun choque nas filas do PP. Un edil popular increpou o seu líder, Rafa Domínguez, para frear unha discusión co alcalde. Esa discusión comezara a raíz dun enfrontamento verbal entre Domínguez e o socialista Iván Puentes, despois de que o primeiro comezara a enumerar os presuntos casos de corrupción do PSOE a nivel estatal. A delegada territorial da Xunta na Coruña visitou esta mañá varios centros educativos do Barbanza nos que se teñen acometido melloras, entre eles o Colexio Santa María do Castro, que conta cun novo comedor. Tamén o IES Félix Muriel de Rianxo, no que se procedeu á renovación da carpintería exterior. Volve Espop a Cambados. A vila recupera as xornadas de viños escumosos Rías Baixas. Vaino facer estreando data. Finalmente, a cita vai ser os días 11, 12 e 13 de abril no Pazo Torrado. Será a súa 11ª edición e contará coa participación de 14 adegas, todas elas da comarca do Salnés. E a ría de Muros e Noia será escenario un ano máis do arranque do Campeonato de España de Motonáutica Inclusiva. A primeira das probas terá lugar este mesmo sábado en Portosín. Unha semana despois, a competición trasladarase a Outes coa disputa da segunda proba do campeonato no Porto do Freixo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa multitudinaria manifestación na Pobra en contra de Altri e a mina de Touro. Milleiros de persoas secundaron a manifestación contra Altri celebrada este sábado na Pobra. Acompañadas de medio milleiro de barcos, berraron en contra do proxecto da planta de celulosa e tamén da mina de Touro polo seu impacto ambiental en Galicia. A chuvia non disuadiu os miles de manifestantes, 20.000 segundo a policía e 50.000 en cifras da organización, que berraron este sábado na Pobra en contra de Altri. Chegados de todas partes de Galicia amosaron a súa oposición ao proxecto da macrocelulosa, que din virá dar a estocada final ao sector do mar. Motivos que nos traen a todo, que non queremos esa industria aí arriba. Isto significa que Galicia vai ser un gran bosque de eucaliptos e os ríos contaminados, cas consecuencias que iso trae para o futuro de todo este noso país. Fai falta mobilizarse e facer ruído de que non queremos isto na nosa ría, na nosa terra. Fai falta que a xente sala e demostrar que non queremos isto. Nós vivimos deste traballo e a Xunta querenos votar, entonces que hai moita contaminación e se ven esa pasteira, isto é a morte da ría. Ahora mismo o mar está moi dañado, porque hai pouco marisco debido a contaminación, cambio climático. Con estes futuros proxectos, mina ou Altri, pois pensamos que acabarían totalmente ca ría. A movilización partiu pasadas as 12 da mañá do Peirao Comercial da Pobra, cos convocantes á cabeza. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, en colaboración coa Plataforma Ulloa Viva e a Plataforma Mina do Touro Pino Non. Nos aquí, desde a Pobra do Caramiñal, co apoio de miles de persoas e 500 barcos, queremos exixir a dimisión do Conselleiro do Mar, a Conselleira de Industria e a Conselleira do Medio Ambiente. Pensamos que a Xunta ten que cambiar de rumbo e a Rueda é o responsable. É máis que probable que este proxecto
teña licencia administrativa, pero que é 100% seguro é que este proxecto non ten licencia social. Seguimos denunciando a falta de transparencia por parte do Goberno autonómico, non dando acceso aos informes sectoriais, nen ao desenvolvemento e modificacións do proxecto. Altri, a mina de Touro e os vertidos da Ría da Arosa é o mesmo problema. É o mesmo problema e seguramente a maior amenaza que temos as galegas e os galegos nestes momentos aquí. Por iso, hoxe, xuntámonos a pesar do temporal, moitas persoas e moitas que non poden estar, pero que quixeran estar, co cual queda evidente que a aceptación social aquí a vemos, berramos alto e claro. Nin Altri, nin mina, é Rueda o que contamina. Seguidos unha extensísima marea cidadá por terra e acompañados por máis de 500 embarcacións que secundaron a movilización por mar, percorreron a distancia ata o Recheo, onde tivo lugar o acto central. Alí deron lectura ao manifesto en contra destes dous proxectos industriais que denuncian suporán a ruína de Galicia e o seu modelo productivo. Bueno, ademais de asociacións e cidadáns anónimos, a mobilización contou coa presenza de todas as forzas políticas agás o Partido Popular. Tamén se sumaron á protesta colectivos sociais e ecoloxistas de toda Galicia. Entre os miles de asistentes non podían faltar os líderes das distintas formacións políticas en Galicia que se opoñen a este proxecto que está a tramitar a Xunta de Galicia e xa conta coa declaración de impacto ambiental favorable. Frente á traición do goberno do señor Rueda, somos miles e miles de persoas as que estamos na Pobra do Caramiñal dicindo que queremos futuro, que non queremos industrias contaminantes, que queremos defender a nosa ría, que queremos defender o río Ulla, que queremos defender a toda a xente que vive do medio rural e do mar, porque esta é unha loita polo futuro de Galiza e é desde logo unha clave que se paralice Altri para que non se hipoteque o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Polo tanto, pido ao señor Rueda que escoite a esta marea de dignidade e que rectifique, porque o Partido Popular, cando se trata de Galiza, só acerta cando rectifica. Un proxecto que non é bo para Galicia, despois de examinar ademais todo o que temos que estudiar cando é un proxecto deste tipo, non? A cuestión medioambiental, que é evidente, onde hai unha día onde impón moitísimos condicionantes, unha proposta económica onde ora sabemos que a empresa solicita 250 millóns de fondos públicos de todos os galegos e das galegas para un proxecto que non é bo para Galicia, non? E é un proxecto, ademais, que aspira a axudas públicas onde os socialistas estamos absolutamente en contra e creemos, ademais, que é un proxecto que non encaixa nesas axudas dos fondos europeos por innovadora e por sustentabilidade. Neste sentido, demandan ao Goberno Central que non facilite o acceso do proxecto aos fondos europeos Next Generation. Tamén lle pedimos ao PSDG que non se poña de perfil, que se posicione claramente en contra da macrocelulosa Altri, en contra da miña de Touro. E por eso levamos tamén o tema ao Congreso e para a semana que ven pediremos a comparecencia da ministra de Transición Ecolóxica e do secretario de Estado. Ningún euro de diñeiro público para esta loucura. Ademais das formacións políticas, a manifestación contou coa asistencia de entidades e plataformas veciñais, así como organizacións ecoloxistas, con Greenpeace á cabeza. A resposta da sociedade civil a un proxecto como o de Altri, que Galicia nin quere nin necesita, e tamén a mina de Touro, non? Porque os dous van á Conca do Ulla, que é, ademais, a principal arteria fluvial que alimenta a Ría da Arousa, a gran xoia da corona da costa galega, que temos que coidar, non castigar con máis efluentes tóxicos, non? Tamén é unha resposta da sociedade civil á recente declaración de impacto ambiental favorable á empresa, aínda que condicionada, para nós unha declaración de impacto ambiental moi inconsistente, unha declaración de impacto ambiental que deixa demasiados cabos soltos, que é moi escurantista e que ademais deixa demasiadas cousas á vontade do promotor. E sobre Altri tamén falou esta mañá o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada recoñece que é evidente que existe unha contestación social indubidable contra esta macrocelulosa. A vista do proxecto que dixo pouco ten que ver co que se dixera nun primeiro momento sobre unha planta de fibras textiles, parece difícil de entender que consiga fondos europeos a través do Goberno Central. Por suposto, non cuestiono nunca o traballo dos técnicos, pero o que hai que ver agora é si dentro da normativa PERTE unha instalación dese tipo digamos que se
ten sentido aí, porque volvo a repetir, estamos falando dunha primeira fase dun proceso productivo que ten un coste ambiental alto e que, polo tanto, se existe o proceso productivo completo, pois pode haber medidas correctoras, incluso correctoras en termos financeiros, incluso dese impacto medioambiental, pero na medida en que é só a primeira fase productiva, a verdade é que non deixa de ser, en termos estrictamente económicos, pois digamos que difícil de entender que teña unha subvención europea dentro dese marco PERTE, que exixe pois niveles tecnolóxicos elevados, exixe un impacto moi importante en procesos de descarbonización, etc. Eu, desde logo, non son experto, é certo, pero me costa traballo ver esa inserción, non? E, desde logo, o engaño inicial é un feito obxectivo que eu creo que é o que máis, como sociedade, máis nos agrede ou máis nos afecta, non? Máis asuntos. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública no Salnés convoca para este xoves ás 8 do serán unha concentración na Praza de Galicia en Vilagarcía para denunciar o que consideran o desmantelamento da atención primaria. Denuncian que no Centro de Saúde de San Roque faltan 3 médicos e que o Sergas non ten previsión de cubrir esas vacantes. Queren que a protesta deste xoves sirva tamén de antesala da gran movilización en defensa da sanidade que se vai celebrar o día 6 de abril en Santiago. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública no Salnés retoma as súas movilizacións. Convocan unha concentración para este xoves ás 8 do serán na Praza de Galicia de Vilagarcía. Unha sanidade pública que sigue a deteriorarse. Este goberno do PP aproveita todas as crisis cantas hai para seguir deteriorándona. E entonces, ante o agravamento e ante todo o que está a acontecer, pois dende aquí vamos a facer unha concentración previa á manifestación que se vai facer o 6 de abril en Compostela. Esta mañá representantes da plataforma xa se concentraron ás portas do Centro de Saúde de San Roque, exemplo din da grave situación da atención primaria. Aquí, segundo denuncian, siguen faltando 3 médicos. O ambulatorio de Vilagarcía de San Roque é unha clara mostra da falta de medios. Hai 3 médicos sin cubrir, o que significa que alárganse as listas de espera e os facultativos que quedan pois teñen que asumir ese traballo sobrecargándonos de traballo, empeorando a sanidade. Ademais, alertan das listas de agarda preocupantes para probas diagnósticas. No distrito do Salnés temos 10.108 persoas en lista de espera, sin contar as que están nas non estruturais. Temos 1.215 máis que fai 6 meses. 5.975 agardando por unha primeira consulta, 739 persoas máis que hai 6 meses, 3.459 agardando por unha proba diagnóstica, 353 máis que hai 6 meses, e 674 agardando por unha intervención cirúrxica, 123 máis que hai 6 meses. E ao mesmo tempo aproveitan para amosar a súa preocupación polo previsible traslado neste vindeiro verán da ambulancia medicalizada do Salnés ao Concello de Sanxenxo. Lamentan que, en vez de reforzar o sistema, o que a Xunta vai facer é, como sempre din, desvestir un santo para vestir outro. A Garda Civil de Muros detivo 2 veciños de Carnota como presuntos autores do roubo de case 280 nasas de pesca nos portos de Muros e Lira, cun valor estimado de 9.000 euros. As denuncias presentadas no cuartel por varios mariñeiros afectados por estes roubos deu como resultado a apertura dunha investigación para tratar de esclarecer o que estaba acontecendo. Os axentes descubriron os agora prendidos manipulando as nasas no porto de Lira, que logo cargaban nunha furgoneta para a súa posterior venda. Un modus operandi que tamén repetían noutros peiraos. Os axentes lograron recuperar case 200 aparellos. Aínda así, a investigación continúa aberta para tratar de localizar outros 80 que aínda non atoparon. Os 2 detidos foron denunciados por un delito continuado de roubo con forza. A tensión volve a marcar o pleno ordinario de Pontevedra. Hoxe a crispación acadou o seu momento álxido nun punto no que a priori non se debatía nada novo, a aprobación definitiva dos orzamentos de 2025. O líder do PP, Rafa Domínguez, atacou os socialistas falando de corrupción, comentario que indignou os socialistas que reclamaron unha rectificación. Finalmente, o enfrontamento estendeuse ata rematar nunha discusión entre Domínguez e o alcalde de Pontevedra.
Un punto que semellaba de trámite na orde do día do Pleno de Pontevedra rematou por converterse no de maior tensión de toda a sesión. As tres forzas debatían sobre a aprobación definitiva dos orzamentos do 2025 despois do rexeitamento das alegacións presentadas. Foi a quenda do líder do Partido Popular, Rafa Domínguez, a que prendeu a chispa. ¿Qué se puede esperar del Partido Socialista? Que pasa de llevar al alcalde a los presupuestos a una moción de confianza porque no valen y prácticamente los mismos presupuestos, llevarlos a una aprobación y felicitarse. Ese es el camino del Partido Socialista, que hoy está aquí, mañana está allá y probablemente pasado esté en República Dominicana, que es a donde van todos los corruptos del Partido Socialista. A referencia molestou e moito o Partido Socialista. Xa rematado o debate sobre o orzamento, Iván Puentes pediu a palabra ao alcalde por alusións e exixiu a Domínguez que rectificara. Paréceme gravísimo que se deslice a máis mínima sospeita de corrupción sobre min ou sobre calquera membro deste grupo municipal. Paréceme gravísimo. Entón, pídolle ao señor Domínguez que rectifique o seu comentario, porque nin nós caemos na tentación nunca de, a pesar de todo o lixo e toda a basura que teñen vostedes no seu partido condenado por corrupción, de relacionalos a vostedes coa máis mínima sospeita de corrupción a nivel persoal. Así que pídolle que por favor o aclare. Domínguez recoñeceu que non lle constaba ningún caso de corrupción do PSOE Pontevedrés, pero comezou a enumerar as investigacións abertas a membros do partido a nivel estatal. Ante esta situación, o alcalde decidiu pechar o debate. O que non gustou desta volta o líder do PP. No me consta ningún caso de corrupción en el grupo municipal del PSOE de Pontevedra, si quiere usted. ¿Pero a quién me refiero? Pues mire, me refiero al señor Ábalos, por ejemplo, que es un socialista. ¿A quién me refiero? Me refiero a Coldo, que era compañero suyo. Se habla de la pouca vergonza vostede, que me cortou a fala. Pouca vergonza vostede. A discusión estendeuse pola sala ata que finalmente foi Martín Martínez, edil do Partido Popular, quen increpou a Domínguez para poñer fin á escena. Como estaba previsto, o orzamento municipal para este 2025 foi aprobado cos votos a favor do BNG e do PSOE. As contas ascenden inicialmente aos 98,6 millóns de euros e inclúen actuacións como o Parque da Parda ou a renaturalización do río Gafos. Dimite María Sancho, concelleira do Goberno de Meis. A socialista renuncia segundo un comunicado por causas estrictamente persoais. Nunha carta remitida aos medios, a aínda concelleira indica que deixa as súas obrigas no concello porque o corpo a obriga a facer unha pausa e que precisa tempo para coidar dela e da súa familia. Recoñece sentir un esgotamento físico e mental que a obrigan a dar un paso a un lado. Aclara nesa nota que en ningún caso a súa renuncia ten que ver por desacordos ou por cuestións políticas. Nesa liña, di estar profundamente orgullosa do equipo de goberno que lidera Marta Giraldez. María Sancho encargábase a toda agora das áreas de persoal, igualdade, servizos sociais, maiores e benestar animal. A súa dimisión suporá unha reestructuración do Executivo meisino. Vaise incorporar ao Grupo Socialista Estela González, a seguinte na lista que concorreu nas eleccións de 2023. A alcaldesa tamén nun comunicado agradecía a María Sancho o seu traballo e implicación nas áreas que xestionou. E o Partido Popular de Cambados ten nova presidenta. Sabela Fole, actual voceira da formación, foi elixida por aclamación dos afiliados esta fin de semana para sustituir a Luís Aragunde. Fole asume o novo cargo con ganas e coa vista posta en recuperar a alcaldía pros populares nas eleccións municipais de 2027. Quero comenzar falando de Cambados, un grandísimo concello que leva 10 anos de atonía e rumbo errático e que nos últimos meses xa se atopa directamente no caos e a parálise cun único responsable, o malpartito, sí, que como realmente debemos definir a ese enxendro político a 4 bandas. Que o obxectivo único deste partido pasa por recuperar en 2027 a alcaldía e o goberno local, que é absolutamente irrenunciable. Eu sinto envidia de Sanxenxo, sinto envidia de Vilanova, sinto envidia de Meaño, sinto envidia de Ribadumia, porque vexo que progresan todos os pueblos. Todos están progresando, menos Cambados. De toda a contorna somos o último pueblo hoxe en día, que non hai tempo que non se fai unha infraestructura importante. Isto ou o cambiamos de unha vez por todas, ou senón vamos a pagar estas consecuencias moi gravemente.
A súa foi a única candidatura que se presentou ao Congreso. Xunto a ela estará o concelleiro José Carlos Trigo, que asume o seu papel como secretario xeral do PP Cambadés, e unha quincena de militantes que darán forma á xunta local. No Congreso, Fole estivo arroupada polo presidente provincial Luís López, pola secretaria xeral provincial Luisa Piñeiro, pola conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras María Martínez e por numerosos alcaldes e voceiros do PP do Salnés. Recordemos que Isabela Fole entrou na Corporación Cambadesa no 2019 formando parte do equipo de Luís Aragunde. Xa no 2023 foi ela quen encabezou a candidatura popular nas eleccións municipais, acadando o 42% dos votos. Así, aínda que foi a lista máis votada, quedou a un concelleiro de conseguir a maioría absoluta. Ribeira celebrou este domingo o tradicional xantar da terceira idade e a él acudiron 1000 persoas. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A delegada territorial da Xunta na Coruña visitou esta mañá varios centros educativos do Barbanza nos que se teñen acometido melloras. Entre eles o Colexio Santa María do Castro, que conta cun novo comedor, ou tamén o Instituto Félix Muriel de Rianxo, no que se procedeu á renovación da carpintería exterior. O CEIP Santa María do Castro en Boiro dispón este curso dun novo comedor. A Xunta acometeu o arranxo da antiga vivenda do Conserxe para ampliar esta instalación, con acceso independente pero conectada co resto do centro. Educación investiu 50.000 euros nas instalacións con capacidade para máis dun 100 de alumnos. Era necesario ampliar o comedor escolar e o que se fixo foi utilizar a antigua vivenda do Conserxe que estaba deshabitada e o que fixemos foi esta renovación, unha renovación que achegouse en torno a 50.000 euros, onde se fixo un derrumbe de o que era a separación entre a casa da actual cociña e se adecuou con materiales en dúbida importantes e positivos para este servicio, con a tarima flotante, con unhas luces LED tamén para forro enerxético, abrindo tamén unha porta de saída para temas de emerxencia e tamén comunicando con un baño para os rapaces e xa comunicando con outra parte do centro. Neste caso, a satisfacción é que, vemos que a obra se fixo ben, hai que dar tamén as gracias, nos decía a directora, a AMPA, que tamén colaborou en temas de mobiliario. É importante, que estamos dando o servicio nesta parte a máis de 40 alumnos que veñen ao comedor, pero que está xa en disposición de poder incluso atender a máis de 100 rapaces. Aproveitando a presenza da delegada, o alcalde de Boiro trasladoulle tamén outras necesidades que presenta o centro, como é a remodelación do módulo de infantil. Ahora queda pendiente, a parte de infantil, o Concello inverteu tamén preto de 200.000 euros no que é o arranxo da fachada do colexio. Ahora queda pendiente o da infantil, xa yo acabo de trasladar agora a delegada territorial, a ver se podemos o antes posible facer esa actuación a Xunta de Galicia, porque é unha obra tamén necesaria, non? Tras o seu paso por Boiro, Belén do Campo visitou tamén o IES Félix Muriel de Rianxo e o CEP Brea Segade de Taragoña, onde tamén se veñen de acometer reformas encamiñadas principalmente á mellora da eficiencia enerxética. Ribadumia recibiu 36.000 euros para melloras en 2 edificios municipais. En concreto, no consistorio levouse a cabo unha reestructuración das conexións eléctricas cunha posta a punto que permitirá ao Concello aforrar na súa factura da luz. No caso do edificio de servizos sociais, mellorouse a súa climatización, tal como se viña reclamando dende as persoas que traballan ali. Os fondos proveñen do programa de axudas da Dirección Xeral de Administración Local da Consellería de Presidencia. Esta mañá chegouse ata Ribadumia o delegado da Xunta en Pontevedra para comprobar o resultado destas melloras. A axuda foi para mellorar o sistema eléctrico do Concello e tamén para mellorar a eficiencia enerxética, digamos, do centro dos servicios sociales. Por lo tanto, dentro da política de axudas da Xunta de Galicia aos concellos, enmárcase esta actuación donde aquí no Salnés hubo 3 concellos beneficiados, e un deles foi precisamente Ribadumia. Fixemos unha actuación, como dicías, de 36.000 euros, dos cales 17.000 euros foi para reformar
o que pode ser a comunicación ou as telecomunicacións e tamén pois os cadros eléctricos, e no exterior tamén pois tamén de alguma maneira pois se rehabilitou e se ordenou pois digamos pois todo o que pode depender tamén da electricidade, pero tamén do aforro enerxético, non? E despois fixemos unha actuación moi importante, era unha demanda que nos viñan facendo dende servicios sociais, que foi en torno a 18.000 euros, que tamén era precisamente esa climatización que tanto necesitábamos. Meis convértese nun dos primeiros concellos da provincia en adherirse ao programa A Administración Preto de Ti. Trátase dun proxecto do Goberno Central que busca ensinar á veciñanza a facer trámites a través da internet. Son actividades pensadas en especial para persoas maiores ou que descoñecen o funcionamento da administración electrónica. Entre os trámites que se ensinarán a facer gracias a este programa, xestións coa Seguridade Social, dúbidas sobre pensións ou trámites xerais como o certificado ou o DNI electrónico. O Concello de Meis, xunto co de Cerde do Cotobade, dos primeiros en adherirse ao programa A Administración Preto de Ti, unha iniciativa impulsada polo Goberno Central que busca chegar á poboación ferramentas para poder realizar trámites a través da internet. Os funcionarios pois pasarán polos distintos concellos e aí a colaboración coa propia administración municipal e pois prestarán este servicio a aqueles cidadáns que o precisen. Os servicios van a ir incorporando progresivamente novos campos e no momento actual pois está por un lado a Tesorería Xeral da Seguridade Social, está por outro lado o Instituto Nacional da Seguridade Social, todo o que ten que ver co ingreso mínimo vital, o que ten que ver con cuestións ou dúbidas sobre pensións. Está pois a Administración Xeral, todo o que ten que ver con certificado electrónico, DNI electrónico, etc. Esta mañá a alcaldesa asinaba co subdelegado do Goberno en Pontevedra o convenio que permitirá traer a Meis estas accións formativas. O que sempre fai o Concello de Meis, o que tratamos de facer é de adherirnos a aquilo que beneficia aos nosos veciños e veciñas, e en este caso temos detectado que pese a ser un concello rural, xa no pasado tivemos levado a cabo accións formativas para a xente maior do noso concello, para que sepa manexar, para que sepa sacar unha vida laboral de internet, para que sepa pois mirar as súas cotizacións, para que sepa ver se ten dereito a un ingreso mínimo vital, e detectamos que hai un interés da xente maior e da xente que non, que descoñece as novas tecnoloxías por aprender. Pero o arranque destas accións, o Goberno Central vai agardar a pechar con outros municipios máis convenios como o formalizado hoxe con Meis. Despois impartiránse en instalacións municipais. O Concello pois anunciará unhas datas determinadas, os cidadáns, especialmente as poboacións diana, por decirlo de alguna maneira, e en instalacións municipais que decidirá pois o Concello se desplazarán funcionarios dos distintos ministerios de Seguridade Social, Facenda, o propio Ministerio de Política Territorial. Ao mesmo tempo, o subdelegado deu conta da extensión do 5G en Meis a 80 vivendas máis a través do Plan Único de Banda Ancha. O Pazo de Goián acolle este mércores unha xornada do Consello da Cultura Galega sobre o acceso á cultura e a participación cidadá. Será o primeiro dos 4 encontros que se celebren en toda Galicia para poñer en común as propostas culturais dos concellos. Por segundo ano consecutivo, Boiro será sede dunha das xornadas que promoven o Consello da Cultura Galega e a Deputación da Coruña para facilitar o acceso cidadá á cultura e poñer en común os proxectos culturais que desenvolven concellos en toda Galicia. Unha xornada en Goián o vindeiro 26 de marzo a partir das 10 da mañán da man do Consello da Cultura Galega e da Deputación da Coruña. Está desenvolvemento este programa con 4 xornadas e nos enche de orgullo que unha delas se desenvolva no noso Concello. E xa repetimos esta actividade porque a primeira vez foi o ano pasado e falamos da cultura galega e da participación cidadá, onde participaron asociacións do noso Concello para dar o seu punto de vista en este eido termo cultural. O encontro terá lugar este mércores a partir das 10 da mañá no Pazo de Goiáns. Tras a charla inicial moderada por Alberto García e coa participación de Blanca Albán, Natalia Balseiro en Carnalago, presentaránse varios proxectos promovidos por concellos da zona, como o Feirón Mariñeiro de Rianxo.
Cambados recupera Spop, as xornadas de viños escumosos Rías Baixas. Vai no facer estreando data. Finalmente, a cita vai se celebrar os días 11, 12 e 13 de abril en Pazo Torrado. Será a súa 11ª edición e contará coa participación de 14 adegas, todas elas da comarca do Salnés. Os días 11, 12 e 13 de abril, Cambados recuperará as súas xornadas de viños escumosos Rías Baixas. Spop. A cita regresa a Pazo Torrado mudando decembro por abril e despois de que o ano pasado non se celebrará. Normalmente se viña celebrando no mes de decembro, coincidindo coa época navideña, pero este ano quixemos cambiar, probar nunha época do ano distinta, diferente. O fin de semana previo ao jueves e venres santo. En principio aquí, pois, se o tempo acompaña, teremos unha boa afluencia de turistas que están aloxados non só en Cambados, en toda a comarca do Salnés. E, bueno, o que tratamos é de promocionar. No evento participarán nesta edición a número 11, 14 adegas, todas elas da comarca do Salnés. As do sur da provincia quedaron finalmente fora por falta de espazo. Decir que este ano, debido ao espacio e a gran cantidade de adegas que temos xa en esta zona, pois este ano non vamos a ter ninguna adega de fora do Salnés porque, bueno, pois porque non temos sitio. Entonces todas as adegas que van a estar este ano son de aquí, de Cambados e da contorna, son todas do Salnés. Seguir promocionando, sobre todo da parte de nosos concelleiros e do que temos por aquí, que nos vayan promocionando porque realmente é un traballo sublime. Hai moita competencia e temos que poñelo en valor porque é un produto de moita calidade. Con esta aposta, o Concello busca consolidar a Cambados como referente no turístico, apostando por uns viños que medraron de xeito exponencial nos últimos anos. Así, pasouse de producir 1000 botellas entre 12 adegas na primeira edición das xornadas a 150.000 botellas e máis de 20 adegas no 2025. E o que vamos a facer en estas 3 semanas é pois, un traballo de promoción, de convocatoria, de contactar, xa cos hoteles cambadeses pois xa contactamos, non, pois para que todos os visitantes pois que acudan a este fin de semana aquí ao Pazo Torrado, pero vamos a facer tamén pedir a colaboración da Mancomunidade do Salnés para, bueno, pois eles teñen línea directa con todos os operadores turísticos da comarca e queremos contactarlos, non, para que esa fin de semana pois sexa o epicentro enoturístico da comarca. Nas xornadas, os escumosos estarán acompañados de actuacións musicais de grupos cambadeses. Así actuarán un tributo a Hombres G con Sufre Mamón, Isiba Amonde ou Take It Easy, entre outros. Tamén habilitarase unha zona gastro no propio recinto. Zona Aberta xa ten gañador da última campaña posta en marcha polos seus asociados do comercio e da hostalería de Vilagarcía. Manuel Ribeiro, cliente de María Costureiro, será quen goce do premio dunha fin de semana para toda a familia. O seu nome foi o escollido no sorteo de fin de campaña do Día do Pai. Os detalles do galardón mantéñense en segredo polo momento. O sorteo celebrouse o pasado 21 de marzo nas oficinas de Zona Aberta en Vilagarcía. Ribeira celebrou este domingo o seu tradicional xantar da terceira idade. A comida reuniu na fieiteira a 1 milleiro de persoas, unha cifra récord que demostra o tirón que teñen este tipo de eventos. Nin o vento nin a chuvia caída durante a xornada de onte domingo impediron que se reuniran no pabillón da fieiteira, onte reconvertido en salón de banquetes, 1 milleiro de persoas maiores do municipio, para disfrutar do xantar de confraternidade, organizado pola Concellería de Servizos Sociais. A cifra foi de récord, sendo unha das máis multitudinarias dos últimos anos. O xantar contou coa presenza dos representantes municipais, co alcalde á cabeza, Luis Pérez Barral. O menú confeccionado para este día tivo nesta ocasión como prato principal o lacón con grelos, aínda que os comensais puideron degustar tamén previamente as cigalas e os camaróns, sen esquecer tampouco o percebe de aguiño, que se introduciu tamén no menú este ano como novidade e que foi recollido polos propios mariscadores do Pósito aguiñense na semana previa. No xantar, que se prolongou ata as 9 da noite, contouse tamén cunha actuación musical que deu paso a un animado baile.
Falamos agora de deportes. Aí a teñen a atleta ribeirense Ana Peleteiro, que logrou esta fin de semana un novo fito histórico no seu palmarés ao facerse co bronce nos mundiais de atletismo en pista cuberta celebrados na China. Tras acadar recentemente o ouro europeo de Apeldoorn, Peleteiro consegue un novo logro na súa carreira e xa conta con 3 bronces mundiais en pista cuberta, que se suman ao resto de títulos no seu haber, con 9 medallas nos 5 grandes campeonatos, incluindo Xogos Olímpicos e campeonatos mundiais e europeos. Nesta ocasión, a ribeirense fíxose co bronce cun salto de 14,29, bastante lonxe do seu mellor salto este ano. Por diante dela quedaron as cubanas Leyanis Pérez e Liazmagis Povea, con saltos de 14,93 e 14,57 respectivamente. E a ría de Murosenoia será escenario un ano máis do arranque do Campeonato de España de Motonáutica Inclusiva. A primeira das probas terá lugar este mesmo sábado en Portosín. Unha semana despois, a competición trasladarase a Outes coa disputa da segunda proba do campeonato no Porto do Freixo. As dúas serán valedoiras tamén para o Campeonato Galego. Hola, buenas tardes. Este sábado arrancará en Portosín unha nova edición do Campeonato de España de Motonáutica Inclusiva. Deciros que llevamos ya muchos años trabajando con Pepe y con su agrupación. Hablo a nivel de club, toda la estructura y todo lo que nosotros podemos hacer. Disfrutamos y participamos de todas estas pruebas y sabéis que estamos a vuestra entera disposición y agradecer a todas aquellas organizaciones y agrupaciones que apoyan ese tipo de deporte, el deporte inclusivo, que es lo precisamente estamos celebrando hoy, la primera y segunda prueba, esta presentación a la prensa del slalom del Campeonato de España de Motonáutica de slalom inclusivo. Ese tipo de pruebas que nosotros y todos aquellos que participan creo que tienen que agradecérselo y potenciarlo en la medida de lo posible. O campeonato organizado pola Real Federación Galega de Motonáutica en colaboración coa Asociación Adecodea constará dun total de 6 probas, nas que os participantes deberán realizar un percorrido con boias fondeadas que deberán sortear nun tempo establecido. Moitas veces cando se presenta un campeonato de motonáutica a cabeza todo o mundo lle vai por algo de velocidade. Non, é unha prueba de estrategia donde se amosan diferentes habilidades náuticas, prueba de nudos, prueba de fondeos e un tempo para realizala. Si te adiantas como si te retrasas empezas a penalizar. Estas actividades que hacemos para personal discapacitado, nuestra idea es poder abrirlas al deportista federado también. Es decir, no solo competir personal discapacitado por un lado y federado por otro, ¿no? Entonces, ¿cómo lo estamos pensando hacer? Estamos intentando priorizar más en estas pruebas la regularidad, quizá la estrategia, ¿no? Un poco la planificación, por encima de la destreza y del manejo de la embarcación, ¿no? A de Portosín este sábado seguiralle a seguinte fin de semana Outes. Dende ambos concellos destacaron a importancia de poder acoller este tipo de probas. Creemos que o deporte que pode para todos, apostamos polo deporte inclusivo en todos os nosos eventos. Como podedes saber, temos un evento a nivel autonómico como é a Sinsón, que veñen dúas grandes entidades a nivel deportivo inclusivo, como pode ser Enki, de Coruña, Disc Camino de Vigo. Eu teño un pequeniño matiz aí que non me gusta cando falamos do campeonato de motonáutica. Eu falaría do campeonato de motonáutica. O do inclusivo eu quitaría yo, porque somos todos deportistas. Pois así rematamos, señores. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.